A Banca e a Federación de Empresarios da Barbanza veñen de asinar un convenio financiero co objetivo de impulsar fundamentalmente, a través do crédito, a reactivación económica e comercial desta comarca. A Federación de Empresarios do Barbanza firmou esta mañá un convenio con a banca para ofrecer a socios da patronal os servizos financieros de entidade bancaria. O presidente da Federación de Empresarios da Barbanza, José Ramón Romero, e o director de zona de a banca, Jesús Soto Carballeda, teron conta esta mañá dos termos deste acordo. Dende a Federación apuntan que con este convenio se trata de apoiar aos asociados dándolle as vantaxes posibles un convenio financeiro que vai a firmar a Federación de Empresarios do do Barbanza eh con eh con a banca, eh bueno, eh a intención de da de, desde a federación é sempre proverar aos nosos aos nosos asociados e darlle as mellores eh ventaxas posibles tanto ao nivel financiero a nivel financeiro como outro tipo de de de, de ventaxas, non? Por parte da entidade bancaria destacan que se trata de cubrir as necesidades dos empresarios da Barbanza, facilitando a oferta de servizos, así como a financiación por parte dos empresarios aos clientes. O convenio facilita que os empresarios e emprendedores da Barbanza asociados acedan a unha ampla oferta financiera con condicións melloradas respecto ao mercado. Ademais, o documento asinado pon a disposición dos comerciantes e empresarios a comercialización de produtos específicos da entidade, entre os que destaca o servizo a plazos nas súas dúas modalidades con terminal punto de venda ou sen terminal punto de venda. Os profesionais pertencentes a esta federación tamén se beneficiarán de tarifas personalizadas na alta e o mantemento de dispositivos TPV. Do mesmo seitos, comerciantes e industriais aceridos poderán acceder ás vantaxes que ofrece o novo programa Cero Comisións de Abanca, que permite deixar de pagar polo mantemento das contas e tarxetas, pero tamén polas transferencias, ingresos de cheques ou outros servizos habituais. Concellos que basicamente veñen a cubrir todas as necesidades do, eh, do comercio do Barbanza, do empresario do, empresario do, eh, do Barbanza. Condicións con respecto á financiación, que normalmente sempre é sempre o primeiro que decimos, eh, e condicións e poñer a disposición do empresario todas eh, eh, os servicios que eh, se, a oferta de valor eh, da banca eh, de cara a él e de cara xa neste momento tamén incluso aos seus clientes vía poder ofertar eh, financiación nos puntos, eh, nos puntos, nos puntos de venta eh, e eh, é quizá onde máis estamos evolucionando en facilidades en financiación ou eh, eh, a vender o comerciante vía financiación Este acordo ten unha duración de un ano.